Alguén me acaba de preguntar que son as xornadas de centramento, é dicir, en que consisten. Eu vou intentar explicalo da forma máis sinxela que atope, a ver se son capaz. As xornadas de centramento é unha proposta da miña compañeira Cristina Núñez Touceda e miña, vaya Fernández de la Torre, por se non me coñeces, en donde traballamos generalmente con un tema. É unha xornada, que hai xente que ven a xornada completa, hai que quere vir solamente media xornada de mañan ou media xornada de tarde, está perfecto, porque abrimos e pechamos cada mediodía. Isto que quere decir? Que se fago todo o día, a tarde será un complemento maravilloso da mañá, pero que non é imprescindible. É dicir, que se eu fago solamente a mañá, non me quedo a medias. O meu taller, pois é un taller de 4 horas. Que se o completo coa tarde, pois será maravilloso. Que fago todos os talleres seguidos? Extraordinario. Que fago un de vez en cando? Fantástico tamén. Pero, sin irme a isto, e volvendo a que é, pois é unha xornada na que nos aproveitamos para traballar algo en concreto. Esta tempada estamos traballando coa activación dos centros de enerxía, decir que centramos o movimento terapéutico co que traballamos e o movimento expresivo, centrámola en unha parte do corpo que nos aporta algo. É dicir, o mes pasado traballamos o centro baixo, e o centro baixo que ten moito que ver, bueno, pois coa zona das pernas, toda esta, o que a base do corpo, tamén con máis zonas, pero non me quero estender en isto. Que traballamos? Pois traballamos a forza, traballamos a seguridade, traballamos a dirección. Este sábado vamos a traballar a lumbosacro, que é a zona de cadeira. Sigo sin querer estenderme. Pero traballando ese centro enerxético, é dicir, os movimentos sobre todo concentrados na activación de esa zona, estamos traballando tamén a distribución desa enerxía, que evidentemente algo xa fixemos o mes pasado para a vitalidade, pero estamos traballando a flexibilidade, estamos traballando a creatividade, porque aí nese centro donde nace, logo expresase a través de outro, pero donde nace a creatividade está aí. Tamén estamos traballando a fluidez, estamos activando certos aspectos en nós, tamén o conectarnos co divertido, co prazer, co disfrute, non? Todo isto está nese segundo centro. Entón, todas as dinámicas que nos vamos a facer, que todas teñen que ver ou con movimento da terapia corporal expresiva ou con algunha cousa que incremente tamén algo de expresión artística, non hai que saber facer nada, é algo que calquera persoa pode facer, e a veces pois tamén lle engadimos dinámicas de xogo corporal expresivo. Non hai que ter ningunha experiencia previa, simplemente hai que ter gana de vir, unha actitude de curiosidade, unha actitude de exploradora. Que sucede cando facemos unha xornada de centramento? Generalmente hai unha parte que é a do disfrute, porque non esquezamos que isto ven do ludo corporal. Ludo corporal, é dicir, ha de ser algo lúdico. Buscamos facelo desde unha parte gozosa, desde o xogo. Pero logo resulta que dentro de ese xogo, dentro dese movimento, activamos cousas que nos axudan a darnos conta de algo, e que ese algo pode ser interesante para o noso desenvolvemento personal. Tamén sucede outra cousa, que temos o obxectivo de que o centro mental, o centro emocional e o centro físico se alineen, que busquen un centramento. Para que é? Pois para que o que penso, o que sinto e o que fago vayan en sintonía. Isto podeme axudar a ter unha vida con moita máis armonía.
e moitísimas cousas máis. Eu espero ter resumido máis ou menos o que pode ser unha xornada de centramento. Por suposto, tamén hai unha profunda relaxación, hai un compartir, hai un espacio seguro en donde poder mostrarte, en donde poder ser ti, sen medo a que te xulguen, que isto son cousas que coido que tamén son importantes. É un espacio para vir a experimentar, a explorar, a xogar e a conectarte coa alegría de vivir, nada menos. Con todo, se tes algunha dúbida máis, se queres que profundice en algunha cousa, déxame en comentarios. Mándache unha aperta, picos.